Sindicatos e partidos da oposición acompañaron hoxe as traballadoras do Servizo de Axuda no Fogar que o Concello de Sanxenxo pretende privatizar. Din que está en xogo a súa calidade e temen un empeoramento das súas condicións laborais. Respecto á actitude do alcalde neste asunto, din sentirse moi decepcionadas, moi despreciadas e, se se pode decir, moi puteadas. Segundo sospeitan, a privatización é a resposta vingativa que lles dá o rexedor ás reivindicacións que veñen demandando dende hai tempo. Nos pensamos que sí. O que veu facendo o Concello, polo que nos vemos agora, foi decaíndo a calidade do servicio, como botándonos a culpa. De hecho, no último pleno que se fixo aquí, quedou moi claro que o propio alcalde decía que debido ás nosas baixas. As traballadoras lamentan tamén a actitude do Concello a hora de dialogar. As reunións, din, foron máis que escasas. Desde que entrou este partido ou esta persona no poder, ou desde que empezaron os conflitos, esta xente reuniuse con nós unha vez, reuneuse dúas, e dai el mutis total. Como nós tiñamos que defendernos e nos defendemos, parece ser que estallou a bomba. Os sindicatos lamentan o deterioro que está a sufrir o servizo, din que a privatización vai traer consecuencias, sobre todo para os usuarios. Os veciños de Sanxenxo van a ter que pagar máis por este servicio, porque só o feito de que se privatice supón que hai que pagar o 21% de IVA, e ademais está o marxen de beneficio empresarial que oscilará, dependendo da empresa, pois entre un 15, un 25 ou un 30%. Como alternativa, propoñen negociar un sistema mixto, unha opción que tamén gusta ás traballadoras. Se ve que non lle vale solo co público, pode facelo mixto, como noutros concellos. O que non ten ningún sentido é privatizar o persoal que xa ten como persoal do concello e que, ademais, non lle vai a salir máis barato. Os grupos da oposición xa solicitaron un pleno extraordinario para abordar o futuro das 23 traballadoras deste servizo. Tamén levarán o asunto á sesión ordinaria do mes de marzo. Ademais, puxeron en marcha unha campaña de recollida de sinaturas entre os veciños.